Bueno, vamos alá. Co tempo, parece que a tarde tamén o tempo vai ao noso favor e vai en todos os plazos así contando, non pasou nada e piro a nivel telemático que sempre tiñamos esa luz enriba. Bueno, ao longo do día, como vistes, as distintas ponentes foron vertebrando os distintos eixos educativos nos que queremos os que formamos parte da SPGA e que compartimos con Ciansino. Neste imos a amosarvos dúas experiencias nas que o traballo en equipo é unha realidade. Este traballo en equipo, que debe ser inherente á práctica educativa, de feito, hai indicadores que din que o traballo en equipo entre o profesorado mellora moitísimo a calidade educativa. Non lle podemos pedir ao alumnado que coopere se nós non somos modelos cooperativos. O título da seguinte ponencia, das que tedes aquí as ponentes, chamase A educación multisensorial como oportunidade de cambio e un traballo en equipo, de Rocío Castro Chenel, Beatriz Frontela Fulgueira e Nerea Cotelo Amado, que elas van nos describir nada máis e nada menos que o proceso de creación, organización e posta en marcha dunha aula multisensorial, unha oportunidade para transformar a escola a partir do aproveitamento dos recursos. Non sei quen de vos vai a empezar, non sei se queredes presentarvos vos cada unha a parte. Beatriz. Hola, Nerea, empezas ti. Sí. Logo. Vale, moitas grazas. Bueno, hola a todas e a todos. Nós somos Bea, Rocío e eu son Nerea. E somos as mestras de infantil no CEIF Fogar, en Carballo. Vimos aquí a contar a experiencia dos últimos 4 anos, nos cales a educación multisensorial tomou un papel moi importante a nivel de centro. Por que estamos aquí? Pois porque ás veces parece complicado nos coles máis grandes levar a cabo certas metodoloxías, utilizar determinados recursos, pola estructura do centro, as ratios altas, etc. Así que nos vimos a contar a experiencia, basicamente, sobre todo animarvos, e que se vos gusta, que a poidades poñer en práctica, e que vexades que é posible. Para explicarvos un pouco, do CEIF Fogar en Carballo, que é un cole moi grande, ten alrededor de 800 alumnos e alumnas. En infantil, concretamente, somos liña 3, temos 9 unidades de educación infantil. Tamén o espazo do noso cole é moi grande. Como lado positivo temos aulas de infantil bastante grandes e temos moitos espacios no centro. Temos moitos armarios para guardar material e moitos espazos en xeral. Tamén temos como aspecto negativo que temos 2 plantas, moitísimas escaleiras e distancias moi longas para os desplazamentos. Pero bueno, isto é o noso contexto e agora imos a comezar a contar o proxecto, vale, para a creación da aula multisensorial. Imos para iso a compartir unha presentación e vai comezar a miña compañera Rocío, que vai contarvos como comezou, cales foron os primeiros pasos do proxecto. Moitas grazas. Rocío, o audio. Sí, xa está, non? Escoitaseme agora? Escoitaseme? Sí, escoitaseme. Gracias. Nada, perdón, estaba dicindo que agora vos vou a comentar como xurdiu o noso proxecto, como foi avanzando e como sigue avanzando aínda. Isto todo xurdiu fai 4 anos, con ganas de cambiar, ganas de ensinar de outra maneira e favorecer sempre nos nenos unha aprendizaxe moito máis vivencial e moito máis natural. Para isto, para empezar con o noso proxecto, estivemos buscando algún recurso que favorecera nos nenos, pois eso, unha maneira de aprender moito máis activa e moito máis, como dixen, vivencial. Entre os recursos que xa coñecíamos de outras experiencias anteriores, gustábanos moito a mesa de area, porque as súas posibilidades de sensoriais son infinitas. Ensino vos esta mesa para que vexades que calquera pode facer na súa aula. Partimos dunhas mesas que estaban en desuso, unhas mesas rectangulares,
E o que fixemos foi pedirlle a un carpinteiro que normalmente en setembro ven polo cole e se encarga dos arranxos que hai que facer, que nos puxera 4 baldas de redor e tamén, como vedes na parte de abaixo, hai unha balda que o que facemos con ele é poñer aí as gavetas dos materiais para que os propios nenos autónomamente sexan eles quen decidan que material van a utilizar, que sexan responsables deles, e en resume que teñan moita máis liberdade a hora de realizar as súas actividades e experiencias. Agora, para que vexades un pouco máis como traballamos con esta mesa de area, vou-vos a compartir un vídeo no que se ven algunhas das actividades que podemos facer nelas. Como vistes no vídeo, as actividades na mesa de area axudanlle moito a concentrarse, motivaos moito, e toda actividade que facemos nela inmediatamente é que cobra vida. É unha experiencia única. E, ademais disto, os nenos desenvolven a súa creatividade, a súa imaginación, e desenvolven, por exemplo, na actividade que podestes ver de Minimundos, tamén desenvolven unhas habilidades de planificación e desenvolvemento de estrategias, xa que son eles os que deciden o que van a crear e como o van a crear. Agora tamén quero amosarvos, para que vexades tamén o que é traballar con este tipo de recursos, unha experiencia cunha nena, que temos aquí o vídeo. Esta é unha nena moi inquieta, que lle custa un pouquiño concentrarse, ten a tolerancia á frustración un pouquiño baixa. En cambio, por exemplo, nesta actividade que estades vendo, ela insiste, persiste, persevera, caille a peza, volve a collela, cambia de man, ata que cumpre o seu obxectivo, ela non para de intentalo. O sea, isto, noutro tipo de actividade, pois a mellor sentada na mesa, cunha actividade un pouco máis convencional, sería moi difícil con ela. E nesta ocasión, pois, se ve claramente que funciona este recurso. Gustounos tanto a experiencia cas mesas de area, que o ano seguinte decidimos incorporar un novo recurso ás aulas. E o que máis nos interesou e nos pareceu máis axeitado era as mesas de luz. Para iso, o problema que tiñamos, por dicir problema, o inconvinte, era un pouco como conseguir as mesas de luz, xa que, como dixo Nerea, somos un cole bastante grande, con moitas aulas, e queríamos mesas de luz grandes. E, bueno, económicamente, se as compramos feitas, eran algo costosas, entón estivemos pensando como poder conseguilas. E decidimos pois, utilizar un pouco o que dicíamos ao comezo da charla, ese aproveitamento de recursos que temos próximos a nós que moitas veces os deixamos escapar inconscientemente.
E o que fixemos foi falar co IES Monteneme, que é un instituto que tamén ten ciclos de formación profesional, entre os cales está o ciclo de electrónica e electricidade e o ciclo de fabricación mecánica, e propuxemos a nosa idea de facer as mesas para as aulas. A eles encantoulles, dende o primeiro momento se decidiron a participar con nós e fixeron as nosas mesas de area. Agora, igual que fixen ca mesa de luz, perdón, igual que fixen ca mesa de area, vou vos ensinar un vídeo no que vades a ver tamén algunha das moitas actividades que se poden realizar nestas mesas. Había unha vez unha veliña que vivía nunha casa da aldea. Un día, a veliña recibiu unha carta. Era a neta, ia casar e quería convidala á boda. A veliña puxose tan contenta que de seguido preparou as cousiñas e montou a andar. Bueno, como vistes, as posibilidades da mesa de luz son ilimitadas. Traballamos actividades de emoción, de contacontos, de lógica matemática, lectoescritura, creatividade. Despois tamén nos gusta utilizala, como vistes, de diferentes maneiras. Non ten que ser sempre sentados de xeito horizontal, podemos poñer de xeito vertical e contar contos. O sea, todo o que se nos ocurra e un pouquiño máis o podemos facer nestas mesas. Estas mesas consiguen tamén crear un ambiente cálido, acolledor, que fan que os nenos estén máis motivados para descubrir e para experimentar, en definitiva, para aprender por sí mesmos, que é o que estamos buscando. Despois disto, despois da nosa experiencia tanto cas mesas de luz como cas mesas de area, queríamos ir un pouquiño máis alá. Gustábanos moito a idea de intentar facer unha aula multisensorial a que todos puidéramos acudir. E para iso partimos das que se conocen como as salas Snöthelen, que son unhas salas que teñen material técnicamente adaptado para proporcionar estimulación sensorial e están dirixidas a persoas con diversidade funcional. A nós pareceunos moi interesante intentar levar esta idea e adaptala ao noso centro ordinario, porque, como dixo Nerea, somos un centro de máis de 800 nenos e nenas, imaginadevos a diversidade que temos nel, e nos parece moi importante proporcionarlle a todos experiencias de aprendizaxe para atender as diferencias individuais entre todos, de cada un dos nenos e nenas. Entón, cando nos decidimos a intentar facer isto, o que primeiro que pensamos foi que necesitábamos formarnos un poquinho máis especificamente. No qual estábanse a levar a cabo un plan de formación do profesorado e decidimos engadir unha liña específica de educación multisensorial.
E así xa fai 3 anos que comezamos a formarnos e aínda nos seguimos formando agora mesmo. E comezamos esta formación coas persoas do centro de Aspace, que nos viñeron a mostrar como eles utilizaban, porque no seu centro teñen deste tipo de salas, Esnócele, e como se utilizaban a diario. Este é un centro que atende a persoas con parálise cerebral. Ademais de formarnos nesto específico, tamén nos formamos sobre instalacións artísticas, arte contemporánea, vimos experiencias de outros coles interesantísimas e tamén vimos pois, o aproveitamento e a optimización de espazos e de ambientes da escola. Mentres que nos estábamos formando, foi collendo forma a nosa aula, pouquiño a pouco, porque sí que é un proceso longo. Claro, tiñamos a idea, tiñamos a formación, pero nos faltaba o espazo onde ubicala e os recursos. Despois de darlle moitas voltas, decidimos que tiñamos unha aula de xogos a que os nenos acudían no momento do recreo, xa que somos máis de 200 nenos en infantil e a zona que temos do patio exterior cuberta non chega para todos o día que chove. Entón, ese día, pois, algún grupo ia a esa aula. E o que fixemos foi pois, o aproveitamento de outros espazos do centro, temos un corredor moi amplo, que tamén ten unhas rampas, e aproveitamos para facer o recreo nese espazo. O que fixemos foi dotalo de materiais naturais para que os nenos xogaran, e tamén o ter as rampas permitíalle unha liberdade de movimento diferente a que tiñan na aula antes. Entón xa tiñamos o espazo, tiñamos as ganas, que eran moitas, e faltábanos, claro, importante no noso día a día, que a veces nos custa un pouquiño máis conseguir, que son un pouco os recursos materiais. Queríamos unha cousa moi específica, que precisaba moito material, en ocasións material moi costoso. Entón, o que fixemos foi pensar noutro recurso que tiñamos a nosa disposición, no que a veces non se pensa, que é a AMPA da escola. Falamos coa AMPA e presentamos o noso proxecto. E a verdade é que foi escoitalo e encantoulles, e decidiron participar con nós e fixeron unha aportación que nos permitiu dotar a aula con moito do material que nos queríamos. E nada, así xa foi xurdindo, xa foi tomando forma a nosa idea, e agora Nerea vai a contarvos un pouquiño pois, como a puxemos en funcionamento. De novo. Ben, como comentaba a miña compañeira Rocío, xa estaba o espazo, xa estaban os recursos, e solamente faltaba darlle forma. Quero apuntar que a aula non xurdiu dun día para outro, que a aula leva un proceso de creación de 2 anos, que se foi transformando según foron xurdindo necesidades, intereses, según se vai vendo diferentes recursos, vale? E que segue en proceso de transformación e de cambio. Bueno, para que, como unha imaxe vale máis que 1000 palabras, e para que o vexades claramente, imos presentarvos a nosa aula multisensorial nun vídeo, a que lle chamamos a aula Bule Bule.
Ben, pois esta sería a nosa aula multisensorial, espero que vos gustase. Como se pudo apreciar no vídeo, hai 6 zonas diferenciadas, vale? Unha sería a zona de construccións e minimundos. Esta zona, ademais, é fantástica, xa que os nenos e nenas nas súas construccións traballan o debate, a toma de decisións, o respeto, a colaboración, deciden que facer, como colocar unha peza, quen comeza, quen finaliza. Despois estaría a zona de experimentación, que é unha zona onde os nenos pois, realizan estimacións, medidas, experimentos, trasvasamentos. Outra das zonas sería a de luz e de relaxación, que está en... esta. A zona de luz e de relaxación, esta é unha zona que leva os nenos a outra dimensión. Temos á esquerda estaría pois a zona coa colchoneta, temos fibra óptica, un tubo sensorial con peixes e burbullas. Despois á dereita estaría a mesa de luz e todo este moble que vedes aí diante é o que ten todo o material para usar na mesa de luz. Despois, outra zona sería a zona de táctil e olfactiva. Vale, comíme unha zona, perdón. A de composición e creación, sí. Esta sería a zona de composición e creación, que é unha zona onde teñen diferentes materiais co que se traballa principalmente a creatividade, pero tamén moitísimo a psicomotricidade fina, por exemplo, entre moitas outras cousas. Agora sí, a zona táctil e olfactiva, que sería esta zona con diferentes materiais para traballar estes dous sentidos. Os nenos e nenas poden facer emparellamentos por olores, por texturas. E por último estaría a zona musical, onde temos pois, diferentes instrumentos e materiais para traballar este sentido, principalmente. Ben, pois esta sería pois, un pouco a esencia, vale, da nosa aula. Como se utiliza, como se organiza no centro? Ben, o primeiro é que se suele utilizar en grupos reducidos, vale? Temos un cole con ratios altas, entón aproveitase a hora na que está a mestra de apoio en infantil para acudir coa metade do grupo, en desdobres. Cando os nenos e nenas chegan a aula multisensorial, o primeiro que fan é descalzarse. E despois teñen que cumprir dúas premisas básicas. O primeiro, hai que respectarse tanto a si mesmos como aos demais, e despois hai que coidar o material. Ben, importantísimo, ao finalizar a sesión hai que deixar o material recollido e a aula como a encontramos. Aparte de traballar un montón de conceptos como son a colocación, a ordenación, traballamos o respeto, porque a aula é un recurso de todo o centro, e despois dese grupo de alumnado vai vir outro, entón temos que deixar a aula o mellor posible. Quero facer un apunte que este ano, coa situación da COVID, non se está a utilizar a aula como se viña facendo. O que se fan son sesións puntuais, vale, guardando bastante tempo de cuarentena, pero non se está utilizando como ano pasado. O que sí se está facendo para aproveitar o material son préstamos de material ás aulas, e as titoras collen o material que precisen para realizar diferentes actividades. Ben, despois, dentro da aula multisensorial, poderíamos falar de dous tipos de actividades, principalmente. O primeiro sería a libre circulación. Os nenos e nenas chegan, xogan, manipulan, experimentan con material que máis atrae o seu interese. Nós, como mestras, observamos e acompañamos aos nenos e nenas en todo momento. É moi importante tamén documentamos as nosas observacións. E isto, pois, a nós aportanos moitísima información sobre os intereses dos nenos, sobre a súa forma de xogar, sobre as súas motivacións, e con isto tamén nos podemos facer despois actividades que sexan significativas para eles, do seu interese, vale? E despois, ademais da libre circulación, estarían as invitacións. As invitacións son, para nós, pois animar aos nenos e nenas a xogar, a experimentar, a desfrutar con materiais que están previamente seleccionados por nós. É dicir, a nos interesanos utilizar un determinado material cos nenos, entón o colocamos dun xeito visible que invite aos nenos e nenas a xogar con eles. Como podemos ver na seguinte imaxe, na imaxe que temos, pois, diferentes invitacións, sería un exemplo de diferentes invitacións. Para que vexades un exemplo real práctico do que sería unha invitación na nosa aula sensorial, tamén temos preparado outro vídeo.
Ben, pois como pudechedes ver no vídeo, ás veces os nenos e nenas chegan, vale? Isto está como se veía nas imaxes, o material preparado para que xoguen. E outras veces a aula está colocada, os nenos chegan e xogan. E comeza a sesión. O máis bonito desta actividade é ver o motivados e motivadas que están os nenos e como a través da súa experimentación, da experiencia cos novos materiais, son eles mesmos os que autónomamente aprenden un montón de contidos. Traballan a aprensión, a coordinación oculomanual, traballan aspectos lóxico-matemáticos, como, por exemplo, as simetrías no espello, aspectos de medición. Traballan tamén a orientación espacial, cando fan as figuriñas coas madeiras, colocándoas. Traballan, ademais, valores como o traballo en equipo, o respeto, a colaboración. E todo isto, o máis importante, é que o traballan e o aprenden dun xeito significativo e con actividades que lles están gustando e que as están disfrutando. Agora temos un exemplo dunha nena que está montando unha torre co arcoíris Waldorf. Esta nena, para montalo, está traballando o seu control postural, está traballando a paciencia, porque está tendo moita paciencia, o equilibrio. Esta nena vai probando, fai agora unha proba de ensaio-error, proba a ver se pode poñer esa peza aí, se non. E todos estes intentos para montar esta torre son porque está porque ten moito interese en conseguilo, está moi contenta e podémolos ver aí nos seus saltiños que despois sae super contenta da súa creación. Outra anécdota tamén moi característica que nos fixo reflexionar, porque nos reflexionamos despois de ver todos os vídeos que gravamos. Non sei se vos fijachedes no vídeo da invitación sensorial, ao final na zona de música, case sempre sai a mesma nena tocando varios instrumentos. Esta é unha nena que podemos partir de que entra todos os días pola porta cantando, bailando. A esta nena gustalle moitísimo a música. A que zona vai a ir cando entre na aula multisensorial? Pois foi a zona musical. E probou non só un instrumento, probou todos os que tiña, foi rotando por varios. E isto é tamén o interesante da información que nos aporta a nós como mestras ver aos nenos xogar. Esa liberdade que teñen nos aportanos moitísima información. Se seguimos a teoría de Gardner das intelixencias múltiples, esta nena tería unha intelixencia musical. Despois, ademais deste tipo de invitacións, facemos invitacións con luz, como podedes ver na imaxe. Nas invitacións con luz, xógase principalmente co sentido da vista, e os nenos e nenas experimentan coas luces, coas sombras, coas cores, que son aspectos da súa vida real. E ademais tamén é importante a sensación que eles experimentan ao vivir esta experiencia. Xogamos sobre todo co asombro que teñen os nenos e nenas. Na imaxe podedes ver aos nenos e nenas coa luz do retroproxector xogando coas formas translúcidas, montando algunhas figuras no proxector cos cubos cromáticos. E agora, de novo, para que vexades dun xeito máis real o que sería unha invitación de luz, imos poñer... Estás escoitando aí a unha persoa, creo.
bueno, imos poñer un vídeo para que vexades o que sería realmente unha invitación de luz na nosa aula multisensorial. Sí, a ver, vas ti agora logo. Ben, pois esta sería, como dixen antes, unha invitación de luz. Ao principio do vídeo vese varias diapositivas con debuxos dos nenos. Esta é unha actividade que fixo un grupo coa súa titora na aula, vale? Están traballando a figura humana e os nenos e nenas fixeron os seus debuxos. A titora escaneounos, imprimiunos en acetato bueno, para poñer nas diapositivas, vale? Para proxectar na aula e co que traballaron a nivel de titoría. Isto tamén para que vexades que non fai falta ir á aula multisensorial para traballar coa luz, que tamén hai moitas actividades que se fan dende a titoría. E despois, ademais disto, pois vironse diferentes, bueno, como xa comentei antes, invitacións, material preparado para que os nenos xogaran. A verdade é que ver aos nenos e nenas chegar á aula a escuras con todas estas luces é moi bonito, porque están emocionadísimos, se lles ve na cara que queren experimentar, tocar, xogar, xa se lles ve, non fai falta mirar moito. E despois, para que vexades,
para explicar un pouco o que significa isto, temos unha anécdota que a nós, dende logo, as tres, sacounos unha sonrisa. Pidovos para que escoitedes atentamente, porque non se escoita moi ben, o seguinte vídeo, vale? Que prestedes atención, a ver se escoitades. Que bajo das luces. Ben, esta nena, vou explicar ben, está xogando coa luz do retroproxector, vale? Facendo unhas construccións que se ven na parede. Esta nena hai un momento no que se move, para coller, non sei moi ben, para coller unha peza, e tapa o foco de luz. Entón, apágase a luz que está na parede. Mira para atrás e di con voz de enfadada, quen me apagou as luces? Vamos a velo outra vez, a ver se agora os coitades mellor que o dixen. Que bajo das luces. Pois esta nena é un claro exemplo de como ela mesma autónomamente está aprendendo como funcionan as luces, como funcionan as sombras. É unha actividade que está facendo, é significativa para ela e non lle estou eu explicando unha cousa que non lle interesa, non? É unha aprendizaxe da súa vida que está aprendendo por ela mesma, que é moi interesante. E despois, xa para rematar a miña parte, outra anécdota con esta mesma nena, por casualidade. Esta nena seguía xogando coas construccións na parede, coa luz, e de repente chegou unha compañeira por detrás, unha compañeira que sabía que ao proxector, aínda que o proxector estaba con luz posta sen máis, se lle dabas a un botón vermello, pasaban as diapositivas que vimos no vídeo antes, cos debuxos dos nenos. Pois chegou a nena por detrás e comezou a pasar os debuxos. Estas dúas nenas comezaron a xogar, a xuntar dous xogos, non? As diapositivas cos debuxos, coas construccións. Este é un exemplo de que os nenos e nenas tamén nos enseñan, a nós, as mestras, tipos de actividade, que se lles deixamos xogar, que a súa espontaneidade nos enseña un montón de cousas. E nós aprendemos moitísimo, tanto ou máis ca eles de nós, ás veces, que é pois bastante bonito tamén. E despois, para finalizar xa, tamén sinalar que toda aula multisensorial ten moitos materiais, moitos espazos, e isto permítenos atender a diversidade do noso alumnado, atender aos diferentes ritmos, as diferentes necesidades, intereses, o que se lle chamaría o diseño universal de aprendizaxe, o DUA, que é fundamental na nosa práctica educativa actualmente. Entón, é moi, bueno, a nos gustanos moito tamén por iso. Este sería un pequeno resumo, vale, da nosa aula multisensorial, dos seus espazos e das actividades que se levan a cabo nel. Espero que quedase claro e ben resumido. E agora vai continuar a miña compañeira Bea, que vos vai contar máis actividades que se están a levar a cabo e se levaron a cabo no noso centro. Moitas grazas. Bueno, boa tarde. Nere e Roci xa comentaron o proceso de creación da aula multisensorial, algunhas das actividades que ali realizamos, e agora imos comentarvos outra proposta, que son as instalacións. Como comenzamos nós nestas instalacións? Pois primeiro lendo moito e tamén contando ca formación dun centro de ocio que é a Monachita e tamén de Createctura. Eles, dentro das súas propostas, vale, unha delas son as instalacións artísticas, nas que conviven tanto nenos e adultos, conviven ambos, vale? Pode ser para nenos ou para adultos, e ás veces ambos xuntos. Nós comezamos facendo estas instalacións intentando seleccionar un tipo de material que estivera ligado, que estivera conectado, e presentando sempre cunha estética visual. A nosa esencia, a esencia destas instalacións ou invitacións artísticas é a curiosidade que teñen os nenos, as ganas que teñen de xogar. Entón, partindo desto, intentamos crear un clima de experimentación, de exploración de diferentes materiais, onde a liberdade de decisións, de toma de decisións e de movimento xogan un papel fundamental. Sí que é verdade que moitas veces nestas instalacións, dende a mirada do adulto, pode parecer un caos, porque os nenos esparcen o material, xogan con el, o moven dun lado para outro, pero é un caos revelador, é un caos fermoso, por dicirlo de alguna forma, xa que moitas veces a nosa expectativa non se cumple, eles rompen os nosos esquemas, o que nos tiñamos na cabeza, como xa adiantou Nerea, non se cumple, eles nos siguen sorprendendo e nos seguimos aprendendo con eles. Estas propostas nos gustanos moito
porque eles construyen coñecementos a partir de obxetos sinxelos, de obxetos da súa vida cotiá. Deconstrúen, tocan, volven a construir, xeran ese coñecemento, lle dan sentido aos obxetos, sentido á súa propia acción e tamén sentido ás relacións que se establecen entre eles neses momentos. Tamén temos un vídeo para que visualicedes un pouquiño mellor isto que estamos contando así un pouquiño rápido. Temos velo. Bueno, aínda que no vídeo non se ve, cando comezamos con estas experiencias nas instalacións, eles lle presentábamos a instalación, entraban na aula e veían a montaxe, entón quedaban un pouco abraiados aí, en plan, que temos que facer? Non sabían. As premisas que lles damos son que teñen que coidar o material, teñen que respetarse a eles mesmos e respetar aos demais, nada máis. Entón eles entran, ven a montaxe, quedan e sempre hai algún que toma a iniciativa, que comeza a tocar, a mover, a destruir o que está feito, e os demais xa se animan, non? Entón, a actividade como que comeza a fluir, xa colle ritmo, e sí que hai moita diferencia entre as primeiras que fixemos e as seguintes, co mesmo grupo falo, porque eles xa saben o que poden facer, bueno, o que poden facer ao final, o que lles apetezca, non? Querer e poder. Entón, eles chegan ali e xa están moito máis cómodos, moito máis a gustos. Temos que dicir que nos empezamos presentes, por suposto, pero estamos presentes, eles o notan, hai conexión. Moitas miradas, por exemplo, que ainda que non teñan ningún obxectivo esa mirada, só se ve esa conexión, a conexión do adulto co neno ou entre eles mesmos. Estas instalacións, como bichedes, non están feitas na aula multisensorial. Sí que é verdad que a nosa intención é facelas, pero non tivemos oportunidade. Están feitas nas aulas, nos corredores e no patio, como esta da imaxe. Non as fiximos na aula multisensorial porque, aínda que todo é bonito, non? E tal, tamén ten a súa parte menos bonita. Nós, cando comezamos con isto, saímos ata na prensa porque o cole entrou nunha obra moi grande de pintado das paredes, na fachada, bueno. Entón, a aula multisensorial tuvo que desfacerse e volverse a crear. A ver, todo isto sacando o lado bo é que cada vez vai a mellor, seguimos transformando e cada vez vai a mellor. Pero, bueno, despois veu o confinamento o ano pasado este curso protocolo co coronavirus, que como se adiantou nere, o uso da aula multisensorial non se fai como se debería facer, non? Pero bueno, estamos sacando o mellor dela. Para iso, igualmente, ainda que non o fixemos todavía, temos moitas ganas e xa temos preparadas unhas teas para tapar esas estanterías que bichedes e focalizar a atención na propia instalación cando fagamos. Bueno, vos preguntaredes, de onde sacan o material? Mónica Corbacho xa deu unha pincelada dun proxecto que se chama Remida, que parte das escolas, bueno, de Italia, non? De Reggio Emilia. É un proxecto cultural que promove unha cultura de reciclaxe e reutilización creativa. Está destinado a centros pequenos, a pequenas organizacións, e o obxectivo é recuperar un material que sobrante, non? Ben por sobreproducción ou por remanentes que non foron vendidos, reorganizalos e ofrecerlo ás escolas. Entón, gustounos moito esta idea e quisimos facelo tamén.
Entón, contamos coa comunidade educativa, enviamos unha nota ás familias contándolle este proxecto, Remido, e a nosa intención. Pedimoslle que se nos poderían ofrecer algún material en cantidade, do mesmo material, bastante cantidade, para facer as instalacións, e pedimoslle unha mostra, para non acumular material que non fóramos a utilizar, ou, bueno, para organizarnos un pouquiño, o sea, que ainda que sí que temos armarios para meter o material. Bueno, esa foto é de Italia, non é noso, con esa o pon aí. Ahora imos ver algún material que sí que nos proporcionaron as familias, para que vexades un pouquiño a liña. Temos tubos de fío, temos elementos da natureza, como poden ser madeiras, de diferentes formas. Aí están, temos tubos de diferentes diámetros, longitudes. Temos caixas de ovos, un montón de caixas de ovos, e sacamos moito partido, a verdade. Temos teas longas, curtas, blancas, estampadas, temos tamén, bueno, veñen aí muestrarios de teas, que lles encantan os muestrarios e tocalos. Temos botes de cristal tamén de diferentes tamaños. Temos espumas, estas son longas, estas son espumas de embalar, as pequeniñas, que sai unha nena nos vídeos, estes son tapóns dos oídos. Temos tamén corchos enteiros e corchos en anaquiños, tamén temos, aí veñen os corchos en anaquiños. Temos arandelas, carozos de millo, bases de plástico, redes de diferentes formas, estas son dunhas patas, dunhas mesas, dunhas sillas, pero, bueno, temos tamén de diferentes tamaños e formas. Estos son anaquiños de polispán e chaves. Bueno, esta é unha mostra, vale? Temos máis cousiñas, temos tubos tamén, vale? Pero, bueno, era por mostrarvos así un pouquiño destes materiais. Bueno, agora, Rocío, volvos contar un pouquiño experiencias dentro da aula, vale? Da aula. Moitas gracias a todos. Hola de novo. Bueno, ahora, antes de rematar, queremos facer fincapé en que, aínda que é moi beneficioso e moi positivo contar cunha aula como a nosa, sí que sabemos que é un pouco complicado a veces por determinadas situacións. Entón, queremos deixar claro que todo isto partiu das aulas, que estivemos máis de un ano traballando en educación multisensorial nas aulas, con diversos tipos de material da natureza, de refugallo, de pezas soltas. Entón, eso é un vídeo para animarvos a facelo vos nas vosas aulas. Se non podedes facer unha mesa de area grande, podedes coller unha gaveta e enchela de area. O sea, o importante é que o fagamos e que os nenos o disfruten. E agora vou a compartir un vídeo tamén onde se ven unhas poucas actividades que fomos facendo nas propias aulas.
Este é un pequeno exemplo de moitas cousas que fomos facendo. Quería contarvos como anécdota, ao final do vídeo sale un monigote, do conto le pondremos un bigote de Convel, que nos plantexamos unha actividade que era no retroproxector montar o boneco, e lo montando mentras que íbamos cantando a canción. Entón, que pasou? Estábamos as dúas mestras e non enfocábamos ben, e tiñamos aí problemas co retroproxector, e o que fixemos foi intentar enfocalo. En ese momento que empezamos a mover, o boneco empezouse a desplazar e de repente foi para o teito. Pois a actividade transformouse totalmente. O importante para os nenos era buscar a ver onde estaba e por que se movía. O sea, foi unha actividade que tomou unhas dimensións que non nos esperábamos nin de bromas, o doble de emocionante e o doble de estimulante, e de feito acabamos contando o conto no teito, en vez de na parede que era donde tiñamos pensado. Para que vexades isto tamén, vou-vos a poñer un vídeo de outro momento no que a este neno se presenta unha bandexa con certas frutas e se lle dá. E non pensaba que iba a facer unha composición, iba a cantalas, todo ao contrario. El utilizou a base que lle demos un pouco para delimitar o espazo que era esa alfombra e empezou a xogar con elas, descubriu que saltaban, que facían son, e estuvo un rato moi largo repetindo esa actividade e desfrutándoa. Unha actividade que nós non tiñamos pensado, pero é que o bonito desta experiencia, deixalos facer a eles, que eles sexan os artífices do seu aprendizaxe. E como dicía unha frase que saiu anteriormente na presentación, que como se aprenden as cousas máis complexas é xogándoas e disfrutándoas. O outro exemplo que teño é este, que é nun momento de volta á calma, a volta do recreo, e é para que vexades como nun momento de relaxación tamén se crea un momento de asombro. Bueno, pois, antes de rematar, quería vos dicir que vos animamos a todas a ir facendo pequenas cousiñas desto, que seguro que xa estades facendo, que sí que hai material mercado, porque material que vistes, por exemplo, neste vídeo, era material que se foi adquirindo, un material que tiñamos do cole que despois levamos para a aula multisensorial, e xa lle fomos sacando proveito antes de que esta estuvera montada, pero que principalmente na clase traballamos con tres cousas: pezas soltas, que moitas veces nos nosos petos dos mandilóns todos os días sacamos un montón delas que vamos atopando, pezas soltas, material natural e material de refugallo, que todas podemos facelo, todas podemos cortar un pouquiño de erva na clase, coser unha folla e facer teatros de sombras con cartulinas. Así que vos animamos a que o levedes ás vosas aulas, que o vades a disfrutar moitísimo e, sobre todo, van a disfrutar eles e van a aprender moitísimo con estas experiencias. Nada, agora deixo-vos con Bea e eu remato dándovos as gracias por escoitarme. Bueno, nada, xa estamos rematando. Queda a bibliografía, tedes aí piezas sueltas, que é un libro práctico con moitas ideas, moitas propostas, ¿vale?, en las que podemos inspirarnos. Tedes tamén el juego simbólico e el lugar del símbolo, que nas que podemos descubrir todo o potencial que ten o xogo, vale? A súa necesidade, tanto para pequenos como para adultos, que a vida é un xogo, ao final. Temos tamén o libro de esencia, un libro moi completo, con moitísimas fotos de diferentes escolas que traballan nesta metodoloxía, non? Un poquinho así máis innovadora. E depois temos arte reciclado e o libro de los palos, que sirve tanto para os profes como para os propios nenos, para que eles tamén se podan inspirar, xa que teñen moitas imágenes. E ao final, eso, como xa dixen antes, querer e poder e deixar voar a imaginación. Antes de rematar, queríamos tamén queríamos ler o completo, vale? O poema de Lores Malaguchi, Los 100 lenguajes, pero quedámonos con este estrofiña, non? O neno está feito de 100. O neno ten 100 linguaxes, 100 mans, 100 pensamentos, 100 modos de pensar, de xogar e de falar. Moitas veces na escola quedamos só ca linguaxe oral, non? Pero hai máis linguaxes, ao sabedes, seguro que, como dixo Roci tamén, que traballades con todos eles, ca linguaxe artística, co propio corpo, co movimento, cas construcións, e vamos a intentar manter todas as linguaxes cas que ven o neno, mantelas tamén na escola. Bueno, xa rematamos, vale? Moitísimas gracias polo voso tempo, por estar aquí con nós e escoitarnos, e por habernos invitado, por suposto. Estaredes de acordo con nós
que este tipo de formacións, de xuntanzas, enriquecenos tanto personal como profesionalmente. Ese é o lema do noso cole, ensinando aprendemos. Moitísimas gracias a todos e todas. Bueno, moitísimas grazas a vos, Noraboa, parabéns. Teño aquí unha lista de parabéns das participantes polo vosso traballo. Un placer compartir sempre. Non sei se alguén escrita, non teño ninguna pregunta. Non sei se alguén quere facer unha. Temos, nada, 3 minutiños antes da seguinte ponencia. Mirade, vin aí no chat alguén que poña que eso lle chamaban xogo heurístico. Claro que é xogo heurístico, que pasa que é presentado de outra forma. Ao final o xogo heurístico é interactuar cos materiais e nos o presentamos así. Nada, ao final é terminoloxía, vale? Pero bueno, que sí que é verdade, que teñen razón. Claro, eu quería decir que como nós somos un centro de 0-3, utilizamos eses materiais no xogo heurístico e imos engadindo elementos según a estación. A parte dos elementos como as hueveras, bueno, o que pode haber todo o ano. Sí, está genial, está genial. Sí, sí, só vin agora cando abrín o chat e dixen, vamos comentalo porque sí que é verdade. Bueno, pois entón non hai ningunha intervención máis. Moitísimas grazas, un placer. E xa anda por aí Ana.